Que aquí o que facemos ademais depois discutir moito habitualmente e hoxe espero que tamén. Bueno, eu quería presentar a Antón, que é un vello un amigo e que nos seminarios que facemos en Instagram, que facemos neste caso vinculado tamén ao doutoramento e a xente de grau tamén, o que sempre procuramos é, bueno, abrir espacios e abrir opcións, non? Pasamos de xente da especialidade, pero tamén de xente de outras especialidades, pero curiosamente, como sempre, casi sempre ocurre, os máis próximos, por razóns personais e por razóns de afinidade no traballo, que non sempre pasan. E esta oportunidade do libro de Antón, sobre Margot Spooner, nos pareceu, non sei se é a mellor, pero nos pareceu boa para aproveitar e traer. Ahora vez que temos o tempo libre, porque Antón Figueroa é catedrático xubilado de francés, bueno, de francés, catedrático xubilado de moitas cousas, non solamente de francés, non? Porque si eu sempre vi como catedrático de francés, pois parece que era profesor de unha lingua, pero logo fui me dando conta de que eran moitas máis cousas. E entre outras, para nós é algo moi interesante. E é que si analizamos e vemos a historia na lógica do xiro lingüístico, que xa temos tantos anos, e na lógica do campo cultural, que tamén temos tantos anos, pois a persoa que temos máis próxima, que mellor explicou todo eso, que mellor o introduciu e que nos libera do relato visto por filólogo, para entendernos, precisamente Antón. Non hai que ir a buscarlo a París, non hai que ir a buscarlo a Lisboa, a Nova York. E os seus traballos, que son unha chea deles sobre este tema, e sobre estes temas, para nós son moi interesantes se queremos entender o noso relato histórico como un relato. E, en fin, hoxe que acabamos de rematar un libro sobre verdugos, poñerlle nome a todas as cousas é moi complicado. E cambiar os nomes que se poñen, e os metatextos que hai, e toda a mitoloxía que hai detrás dos relatos, e que poden común, e poden co historiador e co historiadora, pois tamén é moi difícil. E justamente, ler Antón Figueroa permite moitas veces liberarse desas prisións lingüísticas nas que vivimos e que non sabemos como liberarnos. Así que, ainda que hoxe vamos a falar deste libro que nos vai a presentar, eu que vos recomendo que os poñades Antón Figueroa e escollades dúas outras cousas por aquí dentro. Por iso, outro exemplo hoxe. E o libro este, bueno, non vos vou falar dele porque vai falar Antón, pero digo que para mí foi a oportunidade de enlazar con noso dunha forma máis aparente. Claro, se entramos a falar de outra cousa un pouco máis teórica, pois a mellor non vos sentides atraídos. Pero aquí hai algo que ten que ver co traballo empírico do historiador tamén, que decía, e eu vou a repetir agora, porque é unha persona bastante modesta na súa sabiduría, porque lo sabe, me decía que, bueno, que ele fixera un traballo de historiador porque ele non é historiador. Pero, bueno, detrás dese coñecemento dos historiadores e dos non historiadores, en fin, estamos nos costeiros medievais, que foi onde se aprendeu todo isto e onde se enseñou a forma de tratar os textos. E, por lo tanto, temos un saber común que ten 500 anos, polo menos, e que non é tan diferente o que nós temos que saber de como abordar a crítica da información e dos textos do que fan eles, e, ademais, temos moito que aprender tamén deles e cuidar. E aquí, bueno, nos conta un pouco a historia dunha persoa que para mí era absolutamente desconocida, que fixo un traballo que para mí era absolutamente desconhecido e que tuvo unha relación, ou que ten para nós unha relación co noso pasado que máis estudiamos, que máis nos interesa últimamente, que é os anos 20, 30, 40, e a cuestión da memoria e da guerra, e a nosa relación co que está pasando en Europa, que era, pues, efectivamente, a persoa da que tratou o libro e a reconstrucción que fai Antón, pois, nos ven intiparada, porque ainda que o estranxeiro, como dilo ao principio, daquela era visto como algo que che daba prestixio e non como algo dialóxico co que dialogabas, que é o que nos ocorre hoxe, que a xente xa non quere ir ao estranxeiro, senón que quere ir a contar cousas ao estranxeiro, non mira que lle conten cousas. Pero ele nos fala de outro mundo, de outra Galicia, de outro mundo cultural, onde isto sí que era así. E nada máis, porque senón a mellor avanzo fago o que hoxe se chama un spoiler, non quero. Así que, Antón,
É o teu turno. Bueno, pues mira, antes de nada, moitas gracias por invitarme. Eu lembro unha vez que fui en París a entrevistarme con Pierre Bourdieu e dixo unha cousa que me salió moito daquela, díxome gracias por interesarse polo que eu escribo. Entón, daquela non entendi moito, pero como este home, vamos, con toda a atención que ten, eu que non sou ninguén, me dá gracias e tal. Despois, deime conta que o aprezo dos demais é un ben escaso, non un ben estimado, dá cos bens escasos. A mí, Tito, díxome que falase un pouco da orixe deste libro, e de presentar un pouco o libro e tal. A orixe deste libro realmente está nunha cuestión. Eu sempre pensei, sendo filólogo, que era importante saber que era eso dun texto. Lembro unha frase dun escritor francés que se chamaba Ionesco, que era de orixe romana. Ten unha obra tremenda que se chama A Lección, non sei se a tedes visto por aí, unha obra de teatro. Bueno, hai unha frase moi curiosa, a obra desarrollase, digamos, nun relato de clases particulares entre o profesor e unha alumna. Hai a quen ele termina matando, non? Entón, hai un momento que di a filoloxía conduce ao crime. É un pouco exagerado, pero pensei que a filoloxía, desde o punto de vista material, en certo modo conduce ao crime na medida en que se ti non ves máis que o estrictamente codificado nos textos, non ves nada, é dicir, matas os textos, non ves nada dentro de cada texto. Bueno, eu sempre pensei unha cousa que é a seguinte, que pode resultar interesante, e é que un texto nunca é unha sola cousa, un texto é sempre binario, é dicir, o que se di e o que se recibe, é o que se di e o que se escoita. Dados conta que pode ser probar de moitas maneiras. Pensando, por exemplo, cando utilizamos a palabra naif, naif, un pintor naif, pois un mesmo relato, un mesmo cadro, nun sitio pode resultar naif, en outro sitio pode resultar interesante. Eu pensei, justamente a proposta que dicía Tito, e que vou facer eu a Facultade de Historia, porque seguramente, ao mellor, se eu empezar a falar, se me ocurre decir algo de historia, que serei precavido e procurei non facelo, pero tiña medo a resultar naif, non? É moi probable. En xeral, as cousas resultan interesantes para aquel que, en certo modo, as ignore, o cual non é ningún problema. Ben, se o texto imaginamos como unha cousa binaria, resulta moi interesante unha cousa. Fixade primeiro unha cousa, todos os textos se escriben para alguén. Cando un escribe un texto, escribe pensando en alguén. Pero, o curioso é que cando se ve un texto, case sempre un está lendo textos que non foron escritos para un. É dicir, que veñen de outras culturas, que veñen de outra época. Os historiadores, por exemplo, están lendo constantemente textos de outra época, é dicir, que non foron escritos para eles. Entón, sempre que sucede isto no tempo ou no espacio, é dicir, o texto pode resultar alleo no tempo ou alleo no espacio, non? Cando les textos de outra cultura e tal, aí hai problemas. E a mí estes problemas interesan moito. É dicir, hai problemas porque cando lees un texto que non foi feito para ti, todo funciona de unha maneira rara. É dicir, tú ves ficción onde non hai, podes ver humor onde non hai, podes non o ver onde o hai. É dicir, hai unha serie de problemas aí. Podes utilizalo, podes facer cousas bastante curiosas. Entón, a mí sempre me interesaron os textos que viñan de outras culturas, non? Entón, unha vez, con a Notas para a segunda vez que me pase, eu mirei en Nós, lendo a revista Nós, non? E ves, non os estranxeiros ali, un primeiro que mira foron un individuo que se chamaba Phineas de Bergerac, que era un escritor de provincia francesa e tal. Entón, era ese escritor foi un material para un libro que fixía agora co ano 96, que se chamaba Lecturas Atías. E vin outro que era esta Margot Story, e dixen, que será esta? Entón, fun ver a internet, e a internet encontrei o traballo dunha investigadora alemana que se chama Annette Boch, que fixo un traballo sobre Margot, pero a partir únicamente do seu...
Dalle para que non se che quede... Dalle máis. É que xa se foi. Non te preocupes. Sigue falando. Do seu... No, que me estaría claro. Do seu expediente na Universidade de Berlín, non? Entonces, este artículo que se publicou, que está publicado en internet, de Annette Boch, únicamente fala dela a propósito do que ela procurou investigar en Berlín, que consiste, digamos, un pouco na súa trayectoria na propia universidade, na expulsión da universidade e, finalmente, no seu final do que falaremos. Pero, a mí chamou a atención dúas cousas. Unha cousa é que esta profesora aparecía escribindo unha tese que se chamaba Documentos do galego antigo. Entón, dixo, que pasa aquí? Entón, tratei de ingresar. E, por outro lado, outra vía, foi que aparece relacionada cunha familia francesa. Dixo, tamén unha cousa moi rara, é dicir, porque unha alemana no ano 42 aparece mencionada e enviándolle un paquete a un preso francés que está nun campo de concentración no norte da Alemania. Entón, tirei un pouco por esos dous filos. E de aí salieron un montón de historias, non? A obra de Sponer en Galicia era en parte coñecida por un texto que se chamaba Documentos do galego antigo, que é a terceira parte da teste, é dicir, a primeira e terceira parte da súa teste. Este texto foi elaborado en Barcelona, despois explicaremos un pouco por qué. Bueno, vou empezar un pouco con toda a trayectoria e iremos vendo, según vamos, todos os detalles, porque se nos centramos únicamente nas fontes non damos eu o que me interesa agora é explicar un pouco cal é a trayectoria xeral desta muller. Canto tempo disponemos en total? Canto tempo debería falar? Si falas 50 minutos, mellor que si falas unha hora. Pero, digo, porque así deixamos como mínimo media hora para a discusión. Para que chegamos. Sí. Bueno. Ben, esta Manuel Sponer nace nunha localidade que hoxe pertence a Polonia, da Silesia do Sur, que se chamaba Naise, hoxe chamase Nisa. Son destes territorios que pasaron a Polonia terminada a guerra. Entón, estudiou en varias universidades alemáns e probablemente se licenciou, pero non é moi seguro, probablemente se licenciou na Universidade de Berlín, que daquela chamábase Friedrich Wilhelms Universitat. Esta universidade que no lado este, despois da guerra, no ano 49 rebautizaron como Universidade de Humboldt, que é como se conoce agora. Esta foto é a que está no seu expediente persoal. É posible que a súa esta é non se pode ver isto máis grande. Sí. Aí abaixo, si, espera, perdón. Esta, vale. Este é o principio da tese, a portada da tese. A tese é a reproducción de textos, unha reproducción paleográfica de textos do galego antigo, ten 240 páxinas, 249 páxinas total, unha pequeniña introducción e uns índices. Os textos son todos textos do galego antigo. Hai unha introducción en español e uns índices. É posible que a súa tese comenzase en Leipzig, co profesor Siemens, pero, bueno, isto non ten demasiado. Bueno, o caso é que a saída da guerra, como entrou en contacto, como veio a España, porque a saída da guerra, a Alemanha buscaba, digamos, de alguma maneira, en competencia con Francia, as relacións exteriores, en particular as relacións con España, e montou institutos alemáns, tanto en Madrid como en Barcelona. O Centro de Institutos Alemáns é de intercambio, que apareceu en Madrid no ano 23, e logo o Centro de Intercambio Cultural Germano-Español no ano 25, en Barcelona, que estaba bastante en relación con o Instituto dos Estudios Cataláns, que todo o mundo coñece.
E en Madrid este instituto alemán tiña moi boas relacións coa JAI, coa Xunta de Creación de Estudios, daí que houvese unha relación de departamento a departamento entre o grupo de Menéndez Pidal e o grupo dos alemáns, que foi probablemente o que trouxo a Margot Sponer a Madrid, donde chega polo ano 24. E hai que notar que Menéndez Pidal publicara este texto que se chama Documento Lingüístico de España, Reino de Castilla, que é un texto que Margot toma como modelo, é dicir, incluso tipográficamente exactamente o mesmo. É dicir, el, igual que Menéndez Pidal quería de alguma maneira fundamentar o estudio histórico do español, pois Margot propuñía o mesmo para o galego, propuxo o mesmo para o galego. Por iso o texto é particularmente importante. E daí non sabemos gran cousa. O único que encontramos é que aparece publicando un artigo nesta revista que se editaba en Salamanca, que era unha revista progresista na época da dictadura, unha revista que simpatizaba moito con Unamuno, que daquelas, sabes todas as peripecias de Unamuno para a dictadura, fora desterrado a Canarias, todas estas cousas. Aquí, nesta revista, publicaba Valle Inclán por entregas Tirano Banderas. E no mismo número, se vos fixades, hai Don Ramón de Valle Inclán, Tirano Banderas, nun destes números, que non é este, me parece, sí, Margot Sponer publica aí unha cousa que é Curso para extranjeros en Italia. Non sabemos por que publicou nesta revista, pero hai un indicio que é que nesta revista colaboraba un catedrático de Dereito da Universidade de Salamanca que se chamaba Venceslao Roces. É sumamente curioso, que foi do Partido Comunista e que estudiou en Berlín, que estudiou en Alemania. E eu non me atrevo a dicirlo, pero é moi probable porque había poucos españoles que estudiasen na Universidade de Berlín que se escapasen a Sponer. Ela relacionábase moitísimo, encontrei moita xente relacionada con ela, desde xente que estudiaba veterinaria, outros que estudiaba física, ou xa non digamos os filólogos e tal. O caso é que, fixados, este Venceslao Rozas foi un personaje importante, ten unha fundación aí en Oviedo, foi diputado nas primeiras cortes despois da democracia polo Partido Socialista. Este tal Venceslao Rozas. Nese momento, un pouco despois de todo isto, Margot aparece en Galicia. Aparece da man de Pérez Constanti, que este home foi arquiveiro aquí en Santiago, que é unha roi abaixo, sabes, na zona nova. Que non sei se ia de realidad Pérez Constanti, non? Porque era doixín italiano. Todo o mundo de Pérez Constanti. De origen italiano? Sí. Sí. Era arquiveiro aquí en Santiago, eu tuve unha caza buscando a ver se encontraba o arquivo, pero non deixo... Barreiro, sabe todo. Pois, non sei. O caso é que ela aparece recomendándolle a Margot Sponer, recomendalle ao arquiveiro de Pontevedra, que era Castro San Pedro, donde se conserva unha carta. Bueno, aí tedes noticias da... Non estou moi acostumbrado a este chisme. No, pero así non amplías, non se pode ampliar máis. Non deixa ampliar, non? Bueno, non hai que nada. Non pasa nada. Esos son notas da prensa daquela época. Esta é a carta que encontrei no arquivo de Pontevedra, donde fala de que, bueno, Pérez Constante foi quen me recomendou. Era chamou foi ver a Castro San Pedro porque necesitábamos os documentos do arquivo de Pontevedra, non ten a cousa demasiado importante. Tamén visita, obviamente, non podía ser menos, naquele ano 26 a Risco, aí ten unha postal que lle dirixe a Vicente Risco, escribe as dúas casas simultaneamente, a Risco e máis a Castro San Pedro, dúas postais a finais do ano 26 para desearles un ano novo tal. Entonces, Margot Sponer veu a Galicia recoller documentos e ao mesmo tempo facer un estudio do estado actual da lingua galega.
un principio de estudio dialectolóxico. Ela foi ao Courel, andou por varias zonas de Galicia, interesándose, e escribiu un artigo que aparece na revista Nós, que lle publicou o Risco. Aquí mesmo lle pregunta se mi artículo llegou a sus manos, é dicir, é un artigo en galego que ela publica na revista Nós. Ela falaba o castelán bastante ben, non perfectamente, pero moi ben, e supoño que falaba o galego en parte, dunha certa maneira, como falaban os filólogos daquela época de Berlín, que eran, a verdade, eran traballadores e practicadores das linguas. Entón, a partir do ano 26, a partir do ano 27, ela ten un posto como becaria na Universidade de Berlín, dando clases e dando algunhas clases, ao mesmo tempo preparando o seu doutoramento, e ali relacionase con un personaxe sumamente interesante, con varios personaxes galegos, pero un deles é Felipe Fernández Armesto, que era Augusto Asía, que foi despois foi Augusto Asía, que tiña unha auténtica doble vida, é dicir, por un lado, era corresponsal dun periódico que se chamaba La Libertad, que firmaba como Felipe Fernández Armesto, e por outro lado, era corresponsal da Vanguardia de Barcelona, neste caso, no primeiro caso corresponsal das esquerdas, no segundo caso corresponsal de dereitas, e chamábase Augusto Asía, é dicir, todo simultaneamente. Ele sempre negou esta creencia co Partido Comunista, pero hai un texto dunha escritora rusa moi interesante que se chama Natalia Kharitonova, que indagando nos museos de Moscou encontrou perfectamente documentada a pertenza de Fernández Armesto, non de Augusto Asía, de Fernández Armesto, o que naquela se chamaba a MORP, que era unha especie de lectura da escritura rusa, que era o Comité Internacional de Escritores Comunistas Revolucionarios, e foi o presidente en España que despois foi, digamos, sustituído, foi botado abaixo por Alberti e máis por Rosa León. Pero este asistiu ao famoso Congreso de Kharkov, o que eu, cando estudei os socialistas franceses, aí foi se planteou un problema tremendo cos socialistas franceses cando Aragón, mandado polo Congreso de Kharkov, renuncia ao surrealismo e afrontas co resto da escola socialista francesa. É dicir, o Congreso é moi coñecido, quanto ali estaba Felipe Fernández Armesto. O caso é que Fernández Armesto, aí tedes un dos síntomas, eu teño un chego que podía ampliar, pero non ten demasiada importancia. Aquí fala da xente que estaba en Alemania, fala de Tobio, fala de Risco, fala de Eugenio Montes, que estaba ali, e fala de outro personaxe que é moi que eu tamén investiguei un pouco sobre ele, que é un filólogo que era, que se chamaba José Canedo, que era de Tordoña, e que se ocupaba dunha maneira moi competente de sánscrito, que foi becario durante 7 anos pola Xunta de Ampliación de Estudios, e logo foi profesor na Universidade de Barcelona, unha persoa sumamente importante que caeu no esquecemento. Este Canedo, que era, como se dirá, mención ao Risco, e que coñecía ben a Sponer porque leva recados a Risco de Sponer, etc. Aparece no diario de Risco. Entón, neste seminario de Filoloxía Románica estaba dirixido por un filólogo que se chama Camille Jacques. Eu, cando estudiei francés, servía un dicionario de francés antigo que era feito por este Camille Jacques, un dicionario monumental. E este era un austríaco que estaba un hombre de dereitos, pero non era nazi, nunca foi nazi, este Camille Jacques. Este era unha auténtica relacións públicas, veo a España varias veces, veo a Galicia, veo a dar conferencias aquí, invitado polo Seminario de Estudios Galegos, enviou aquí a un discípulo seu que se chamaba Reisencron, dar un curso desta facultad, dar un curso case de un ano sobre filoloxía, sobre literatura, porque aquí se comenzar con temas altos lingüísticos. Houve un momento que o Seminario de Estudios Galegos empezou a intentar facer estudios filolóxicos sobre o galego un pouco en serio, e vais contar un pouco cos alemás de intereses de Reisencron, que despois terminou adherindo ao Partido Nazi. En todo caso, digamos que hai unha época moi optimista, esta época do 27, a chegada dos nazis. Este é un artigo de Augusto Asía
sobre Salinas, que é unha cousa moi curiosa que explica na Libertad, pero eu aí sinto non poder ver o texto, pero di que discrepa de Salinas porque el pensa que o texto literario, el, nese caso, Fernández Amesto defende a teoría do realismo socialista, moi claramente, que viña da Unión Soviética, non? É dicir, el defende, el fai papel de defender a teoría do realismo socialista. Eso está moi claro, ese é máis artigos, eu encontrei en varios artigos. Bueno. Estos son os textos nos que menciona, aparece Margot mencionada por Tobío nas décadas de Tele, que daquelas pasou por Berlín, e aí Margot era unha rapaza máis ben pequena e delgada, moi frusqueira e graciosa, moi seria, competente no seu labor, e aí máis abaixo, paso un artigo de Mitre Europa de Risco, donde di no fondo, sorrímonos, río, falou, mirade, aquí non é como fala, preguntou por todos os galegos coñecidos e a volta, sen parar de falar, arrancou nun pulo comigo e co chileno, baixamos correndo as escaleras e subimos a un tren libre. Despois hai vos enseñar fotos desta avenida que é inmensa, que vai hasta a porta de Brandenburgo, moi simbólica, digamos, naquela época. E tamén esas escaleras que logrei fotografiar, para mí resultou sumamente interesante. Unha das cousas curiosas que eu experimentei facendo este estudio en relación con os estudios que facía teóricos é que eu me vin isto de verdad como se estivera metido dentro dunha novela. É dicir, a veces sentíaste decepcionado, outras veces sentíaste, por exemplo, a peripecia da redacción da tese foi moi dura, moi complicada, e dicías, por fin descargo, por fin agora pasou todo. É dicir, é como a cambio deso. Eu de verdad experimentei unha novela na lectura, que eu creo que os escritores de novelas non experimentan eso, pero os historiadores son dios, eu non sei. Non sei se isto será algo máis, pero non sei, eu realmente pasei no ano nos artigos onde estou, pasei moi ben, cando encontrabas unha cosa que digo, bueno, pues mira, ben, eso era, vamos, pareceu realmente interesante. Bueno, por aí pasou cantidad de xente, é dicir, por aquel seminario románico, mirade, se refinamos algúns, Pedro Salinas, Américo Castro foi o primeiro embaixador da República, que estaba a punto de proclamar, que se proclama no 31 de Sabedes, foi o primeiro embaixador da República, Zubiri, que ali casou con Carmen Castro, que era filla de Américo Castro, Zubiri di en algúns dos seus escritos que se entrevistou con Einstein, cousa que non era moi difícil, posto que Einstein fixaron ben estaba na mesma facultade, na facultade de filosofía, nesta universidade, prácticamente no mesmo edificio, ou enfrente, pero prácticamente, se conocedes Berlín, está xusto enfrente na plaza onde houve esa queima dos libros. Despois, se temos tempo, algo desto. Por ali pasou Eugenio d'Ors, Francisco Ayala tamén se casou con a súa muller, con Determina Silva Vargas. Resulta que o director do departamento Espinamixac foi testigo Risco, Tobío, Eugenio Montes, xa falamos desto todo. Bueno, digamos que foi un tempo optimista, un tempo bastante feliz nesta época, hasta que aconteceu, houve os seus máis bens, proclama a República no 31, pero ali non tuvo demasiada incidencia, a Alemania era un país bastante admitido, normal, nesta época estaban entusiasmados con os Zeppelins, hai unha cousa curiosa, porque houve un Zeppelin que pasou por Sevilla, do que se entera Risco cando está viaxando a Alemania. Risco menciona isto, un Zeppelin que pasou por Sevilla, que foi un acontecemento, pero non moita xente sin baixar. Logo xa sabedes que estes Zeppelins acabouse, porque algúns deles arderon dunha maneira espectacular e renunciaron ao tempo. Bueno, entón, esta é a universidade no ano 32, un ano despois do que chega a Risco, para que vexades un pouco como era a universidade, como se vestía a xente, vamos, un ambiente de estudiantes máis ou menos normal. Isto é unha cousa que eu atopei, que son estos son restos de 3 páxinas diferentes, pero
dunha especie de calendario das universidades alemás, onde está apuntados todos os profesores, todos os anos, eu tomo así, e todas as asignaturas que daban. Entón, se vos fixades, aí aparece, por curiosidade, Albert Einstein, logo aparece Candeixá, que era o director do departamento, aparece Margot Sponer, e aparece tamén unha cousa curiosa, Eva Seifert, que era unha hispanista tamén, que foi lectora en Madrid, e que foi amante de Alexandre, e logo foi amiga súa durante toda a súa vida, esta Eva Seifert. Como sabedes, o partido nazi chegou ao poder no ano 33, entonces é un cataclismo tremendo. Non vou explicar agora eso, que sabe bastante do que a mí. Empezou todo o que foi. Empezaron a matar xente da oposición foron asesinados, unha serie de historias. Cambiaron o rector da universidade e puñeron a este señor que se chamaba Eugen Fischer, que era un médico que fixera experimentos en Namibia e que era amigo personal de Mengele. Con isto non quero dicir máis nada. Foi o rector da universidade. Aquí está en dúas ocasións dentro para que vexades o ambiente no que se desarrolla a tese, porque a tese ahora a tese está traballando na tese, entón está viaxando a España constantemente nunha tensión tremenda. Había moitísimos problemas entre eles, por exemplo, para traer diñeiro para España, porque había unha restricción enorme para sacar diñeiro de Francia por aquí. Por encima, o decano tamén era nazi, é dicir, nazi convencido, era un tipo que se chamaba Bierbach, que era un grandísimo matemático, que está metindo, investiguei con os deles, e ainda hoxe é citado como matemático, pero eso non importa para que fora nazi. Neste momento empezas a promulgar as leis contra os xudeus, contra os comunistas, contra os izquierdistas, empezas a leis que sabedes que afectaban non só ao posible xudeu, senón a que non o protegía, o cal era peligrosísimo, cada vez fixo máis, é dicir, podían te matar, leis nas que se ti resultabas oponente, toda a tua familia estaba con problemas. As mulleres intentaron, as mulleres que empezaban a meterse na universidade, Margot Sponer foi unha das primeiras. Margot Sponer tiña un irmán que se chamaba Herta Sponer, que hai unha biografía bastante completa, que estaba casada que fora discípula e logo casada cun premio Nobel que se chamaba James Frank, que este era xudeu. Sponer non era xudeu para nada. O seu cuñado sí. E lograron, tanto Herta como James Frank, lograron exilarse a Estados Unidos, traballaron en Duke, e logo participaron incluso no proxecto Manhattan co propio Einstein e todo isto. Entón, neste tempo, Margot relacionase con Barcelona. E que pasaba? En Barcelona funcionaba Barcelona era durante a República, por tanto, fixamos non pasa. Durante a República, na República sabedes que foi publicado un decreto polo que se prohibía a orden dos xesuitas. E os xesuitas en Barcelona intentaron dar un xiro nos seus colexios previamente, non? Isto xa foi, sucedera antes da República. Os xesuitas veronse contar que para conectar a sociedade catalana tenían que aprender catalán e tenían que facer algo, tenían que contar algo nos ambientes catalanistas. Entón, puxeron catalán nos colegios, fixeron unha serie de cosas e montaron un instituto científico que chamaba Oficina Románica, pero de bastante categoría, de moita categoría, con relacións con as universidades europeas. E esta Oficina Románica foi a que editou a primeira parte da tese Sponer, que é a que se coñece hoxe. Esta Oficina Románica estaba dirixida por un xesuita que se chamaba Calveras, que foi o que se encargou de corrixir as probas, de revisar todo o que publicaba, toda a tese de Sponer, pouco a pouco, según se iban imprimindo, despois eu vos explico. Pero imaginade que o propio Calveras tamén estaba medio clandestinamente porque non podían ter casas dos xesuitas, tiñan que vivir en pisos particulares e tiñan que andar trabajando, é dicir, a situación era problemática para o propio Calveras e
neste sentido, aínda que non exageradamente tampouco. É dicir, non se pode pensar que fosen víctimas dunha persecución, ainda que houve momentos que sí. É dicir, dous amigos que tiña Spooner, porque era relacionado con cantidad de xente, un fraile de Montserrat e outro fraile que lle dictou un traballo sobre Raimundo Lurio, que tiña unha revista que se chamaba Estudios Franciscanos. Estes dous frailes foron asesinados por os anarquistas no momento dado, pillarlos e matarlos, non fusilados. Entón, probablemente as relacións, é dicir, probablemente as relacións da oficina románica con Spooner, con Cataluña, foi a través dun becario catalán que se chamaba Alamón, Narcís Alamón y Serra, que foi becario en Berlín, e logo era un dos apoios máis grandes que tiña este instituto, esta oficina románica. Esta oficina románica editaba un anuario, e nese anuario foi que se publicou parte da tese de Spooner. Logo, Alamón y Serra foi un personaxe importante, foi un dos que tuvo contra, despois da guerra, despois do franquismo, tuvo contra e respectou, en certo modo, a medida que se podía, o Instituto de Estudios Catalans, é dicir, o que é equivalente da Academia de Lei. Entón, o proxecto era o seguinte. Un momentillo. Aparte disso, había outro personaxe sumamente importante que formaba parte desta oficina, que era amigo de Calveras, que era un filólogo e impresor autodidacta que vivía en Palma de Mallorca, que se chamaba Moll, Francesc de Borja Moll, que é ni máis ni menos que o pai dunha filóloga moi coñecida que se chama Aina Moll, ou Ana Moll, que é a autora do diccionario que todo o mundo coñece, pois este era o pai. Este home tiña moi pouca formación, digamos, oficial, pero tiña unha grandísima formación filolóxica. Con que na adquirira? Pois adquirira cun canónigo que era Alcover, que era era o autor dun proxecto enorme de diccionario que se chamaba Diccionario Catalá Valencià Balear, que ti conocerás ben, e que colleu a Moll cando tiña 16 ou 17 anos, e o colleu de pinche, e que empezou non a formar en filoloxía. Moll era un tío curioso, empezou a entrarse, e xunto con outra xente que lle axudaba no diccionario, unha cousa sumamente curiosa, pero en conta que en Mallorca non había ninguna universidade de ningún tipo, pero este canónigo invitaba filólogos alemáns a dar os cursillos ali aos seus tal, para facer diccionario e tal. Pero filólogos de categoría, pero todo fora dos estudios reglados. Entón, o canónigo tiña unha imprenta, cando morre o canónigo, Alcover, encargase da imprenta Moll. Entón Moll, que era filólogo e ao mesmo tempo impresor, é o que imprime a tese de Spooner. Entón vai imprimindo pouco a pouco. Entón, cal era o proxecto? O proxecto era facer un documento para presentar como tese, non diante do tribunal. Segunda cousa, utilizou o mesmo texto, é dicir, as mesmas páginas, está publicado, está comprobado, as mesmas páginas para ser publicadas no anuario da oficina románica. O proxecto era publicadas en 3 etapas. Só se publicou a primeira porque logo é o 36, entón parou. Esa foi a razón por que non se publicou isto. Entón o resto non se coñecía, ou era prácticamente descoñecido hasta agora. Entón, o resto son as 2 terceiras partes que iban, as 2 terceiras partes restantes que iban a ser publicadas tamén na oficina romana. Entón, aparte disso, Margot proxectaba facer como facían moitos doutorandos daquela, publicar un libro en Alemania con a introducción, o texto da tese, logo un glosario, un texto moito máis completo, coa súa tese, do que Moll imprimiu parte só. Porque todo isto, no momento da guerra, comeza a guerra mundial, e as cousas volvense moitísimo máis difíciles, e sabedes que, bueno, no 36 Mallorca queda cortas todo, Mallorca queda illada, Calveras escapa para Italia, como pode, Mallorca quedou, como saben, nas mans dos nacionais, entón quedou completamente separado de Barcelona, obviamente, e aí para todo. Entón, isto é o boletín do dicionario da lingua catalana que editaban
o Dicionario da Lingua Catalana era o que estaba facendo para coer, e editaron un boletín onde iban comentando cousas, e aquí aparece, arriba onde di algúns meses, recibimos tamén a visita dunha catalanófila estranxeira, a señorita Margot Sponer. Margot Sponer empezou editando un pequeno traballo sobre Raimundo Lulio, que publicou ali en Barcelona, xa vos digo, nesta revista de estudios franciscanos, pero despois republicou tamén en Alemania. Aparecen, eu encontrei un dossier completo no arquivo do Reino de Mallorca, hai un dossier completo de Sponer sobre as relacións con Moro. Entonces, aí tenes as discusións sobre os tipos. O problema é que a transcripción paleográfica ten tipos que non son, ten letras, digamos, por decirlo de alguma maneira, que non son as habituais, entón había que fabricarlos, había que fundirlos, non? Un follón tremendo, non nos sabía. Entonces aí houve unha serie de retrasos, houve unha serie de discusións, por outra parte, de correccións. Os oficiais que tiña Sponer ao seu servicio non estaban acostumbrados a compoñer este tipo de textos, e houve unha grandísima dificultade. Por exemplo, aí, se vos fixades, pon aí e di arriba: tengo que decirle que estoy asustadísima del poco cuidado, mejor dicho, del poquísimo cuidado que ha tenido la impresión, sea de estos pliegues, sea de nuevas páginas, y tengo que decirle que los pliegues, bueno, todo un estéreo. No me doy contenta de tú eres unas discusións tremendas, pero absolutamente tremendas. Tanto é así que o Mol viuse atoxicado, escribiu que Gamlicheco, o jefe dela. E Gamlicheco contestou unha carta moi amable e dixo: mire, a min cando me visita Sponer, fago como os gatos coa auga quente, é dicir, escapa por ese. É dicir, foi unha peripecia bastante complicada. Entón, se queredes unha cousa curiosa, aí tenes a catedral, que é unha foto que viste moitas veces, pero esta é a cabeceira da catedral, o ábside. Nesta casa que é Mirador 3, aquí vivía Moro, e aquí viviu algún tempo Sponer, cando iba a Mallorca. Despois, hoxe está dedicado a cuestións oficiais, me parece. Pero Mola alquilou ou mantívose nesta casa durante algún tempo, non só mentre se vivía Renónimo, senón despois. Aí vos poño unha páxina, pero non sei se conseguir ver un pouco como está, para que vexades como é a transcripción paleográfica. Isto é un mapa de Galicia que era fixo da súa man para indicar de onde viñan os textos, que ela publicou. Todo está feito a man, eso. Estas son as últimas cartas a título de curiosidade para que vexades o ambiente daquel, a censura militar, os textos da censura alemana, toda a historia esta. Esta é unha carta que lle ven a Galmés. Galmés era un especialista de Raimundo Lúlico, que se carteaba ela, pero fixademos, por exemplo, a biblioteca da Universidade de Berlín que escudo tiña, para que vexades un pouco como era o ambiente aquel onde se traballaba todo o tipo. Ben, entón, que acontece? Eu no libro poñei unha cosa que chama a conexión francesa. Resulta que non tenho moito tempo, vou non contar mellor que acabamos. Vamos a ver. En Francia hai un pobo moi curioso que se chama Les Baux de Provence. Baux, escríbese B-A-U-X, por curiosidade, vos oíste falar dun mineral que se chama a bauxita, pois a bauxita vem de aquí, de Baux de Provence. É un pobo fermosísimo. E neste pobo faise, eu visitei, neste pobo faise unha, aquí hospedouse Sponer neste chollo, neste asunto. Faise un ritual folclórico, que é unha especie de resto de teatro medieval, por Navidad, no que se fai unha ofrenda dun carneiro que vai dentro deste carriño, e veñen os pastores que vedes aí vestidos con traxes personais e tal, e faise todo en provenzal. O caso é que Sponer ouiu falar do asunto que é moi popular ainda hoxe, e foi a dirixiuse a ese pobo a ver como era o lugar. E aí encontrouse con unha familia francesa.
unha familia francesa que era unha familia burguesa que se dedicaba á industria cárnica. Eu logrei, esta historia eu coñezo porque eu logrei entrevistarme con eles. Este señor que está aquí á miña esquerda é sobrinho da xeración que coñeceu a Sponer. Este señor coñeceu a Margot Sponer. Esta Margot Sponer fixe moi amiga desta familia francesa e enviou os fillos da familia francesa a estudiar alemán a Berlín e ao mesmo tempo envioules a casa a Berlín, a Cuisó, isto era no Jura, na Borgoña, envioules un preceptor alemán, ou enviables preceptores alemán. Eu teño constanza, este señor falou de un que me dixo un nome, para a época non era moi original, porque se chamaba Siegfried Schneider. E dixo-me, é un pouco premonitorio e tal. Bueno, o caso é que este señor estuvo en Berlín, a mí contou toda a historia, non? E foi con Margot Sponer desde París, no tren, no ano 38, xa no tren, no ano 38, na víspera da guerra, non? Foi con outros dous primos e aloxáronse, os dous primos aloxáronse con Sponer, este noutra pensión aparte, nunha familia, acordase moi ben da familia, díxome que as familias eran todas nazis. Sin embargo, sinaloume algunha xente que non era nazi. Sempre me dixeron nesta familia que Sponer era antinazi. Eso, sempre me dixeron. E logo parece que o director do liceo onde estaba tampouco, díxome este tampouco era nazi. E contoume que como vivían, ele regalaba unha cámara fotográfica, facía fotos de Berlín naquela época, e contoume as cousas que facían, dixo que Berlín era unha cidade moi moderna, que chamaba moita atención unha máquina que había en Monte Pedrinte, que daba botellas metendo unha moneda, e eles iban ali no recreo e sacaban unhas botellas pequenas que había de viño do Porto. Isto me contou. Ben, entón, a Sponer conoceu esta familia aquí, o que sucedeu despois, no paso da guerra, foi que un membro da familia, que era este Bernard Morey, que é o que la cita, este Bernard Morey meteuse na resistencia francesa e chegou un momento, ao principio, este vivía en xusto, sabes que Francia foi dividida en dúas zonas, a zona chamada Libre, donde non estaba físicamente ocupada polos alemanes, e a zona norte, que chegaba as Prendas, sin embargo, que estaba físicamente ocupada polos alemanes. Isto durou así hasta o ano 42. Entón, este participou na resistencia, recibían armas, facían aterrizaxes, disponían terreos de aterrizaxe para avións pequenos e tal, que pasaban armas e cousas, e armas por aí tal, hasta que os pillou a Gestapo. Entón, pillou a Gestapo, ademais, mezclados en asesinato de alemáns. Entón, eso era pena de morte, porque os alemáns que trataron os franceses moito mellor, os rusos, por exemplo, infinitamente mellor, non hai comparación posible. Sin embargo, por estes casos non pasaban, non? Sobre todo porque Francia firmaron o armisticio. Entón, eles entendían que os da resistencia eran ilegales, eran terroristas e tal. Bueno, entón, a este señor condenaron a morte, torturaron e tal, iban a matar, fusilaron en teoría, pero logo non fusilaron e tal. Que pasou? Que aí intervén Sponer, fixamos ben, porque tiña oficiais, algún oficial era amigo dela, en particular, un oficial que ela mandara como preceptor a familia para ensinar a alemán aos rapaces, no momento da guerra, era soldado, era un oficial, era teniente ou algo disso. Entón, entrevistaronse con ele en París e logrou que lle conmutaran a pena de morte. Non sei como pasou isto. O caso é que o señor foi enviado xunto cos outros a un sitio de concentración que había no norte de París, onde se concentraron todos os presos que salían para Alemania, e logo mandaron para Alemania, e naqueles viaxes xa morrían, no viaxe deste home, morreu xa o 5% do tren. Bueno, fama de ser de todo aquilo. E esta foi a razón, esta foi outra das outras miñas fontes, que me contaron bastantes cousas de Sponer, máis do que